Pois estamos con Carmen e coa xente da Micos. Xa falamos con a das responsables da Micos. Carmen é secretaria da Asociación de Veciños o Cruceiro da Laxe. Ao pé do Suíte estamos. Sí. E que fixemos hoxe aquí? Oye, gracias por invitarnos, e sobre todo polo convite, porque un placer. Que a un lle chamen aí, vente con nós, aunque sea recoller basura, a mí é importante, é un premio moi grande que te avisen para estas cousas. Contame a experiencia de hoxe. Pois mira, a experiencia de hoxe foi increíble, super enriquecedora. Levamos 4 anos organizando a recollida de basuraleza aquí na Laxe. E bueno, é difícil, non, en povos tan pequenos e con pouca xente, conseguir pois que se sumen a esa iniciativa que me parece tan importante, de concienciar, non, a sociedade, de que non tiren pois lixo á naturaleza. E hoxe tivemos a gran sorte de contar pois contigo, Xoán, con María, que nos veu a axudar tamén, e con esta xente increíble, super profesional, que son a asociación, se me corrixe, Amigos de Boiro. Amigos. Pero é máis. Esta xente podemos ascender a categoría de axentes medioambientais. Sí, señor. Isto é xogar xa como se fora no fútbol, na Champions League. Sí, totalmente. Non é un mañoso como eu que vai cunha bolsa de basura recollendo papeles e plásticos. Totalmente. Estos saben o que están vendo é o que pode quedar na terra e o que hai que levar. Sí, aprendimos moitísimo con eles. Todo, o sea, organizámoslo nós e nos ensinaron eles. Entonces, bueno, foi unha experiencia, bueno, increíble, o sea, un día fantástico aquí na Serra do Suído. Pois Carmen, gracias, eu a vos agradecido e po ano que ven contar comigo, Ai, gracias. Aunque solamente sexa para facer unhas fotos e disfrutar do que nos rodea. Moi ben, moitas grazas. Mirai vos o que nos rodea, mirai. Isto é o que nos rodea. Gracias.